construindo a muralla. Así debeu comezar a magna obra que fixeron en Lugo os romanos. Estamos a ver unha recreación que involucrou os lucenses de hoxendía. Toda a sociedade lucense se implica, todo o movimento asociativo se implica para conmemorar ese gran patrimonio. Revivímolo o comezo das obras de construción da muralla dentro dos numerosos actos que conmemoraron o 17º aniversario da Declaración da Muralla como Patrimonio Mundial. O Concello de Lugo volveu a vista atrás 2000 anos nun dos actos que festexou o recoñecemento concedido pola UNESCO. Foi unha decisión de gran importancia para a cidade e a provincia. Decir que foi un antes e un despois é unha afirmación sin paliativos, porque foi unha realidade. De feito, en 15 anos se incrementou o turismo un 92%, polo tanto, creo que foi o que significou poñernos no plano e no mapa internacional. Significou moitísimo para a provincia de Lugo. É o vocativo turístico máis importante que temos na provincia de Lugo, e, polo tanto, esa chamada para que a xente veña a visitarnos e coñecer non só a muralla, non só a magnífica cidade de Lugo, senón outras paraxes, outros lugares da nosa provincia. Dende logo, 17 anos de agradecemento. Con moito sacrificio levantouse este monumento que os lucenses souberon conservar durante todo este tempo. No século XX, deuse un paso fundamental. O derrubo das casas adosadas, do que é testemunha esta colección de fotos de Vega que custodia o Arquivo Histórico Provincial. A exposición Operación Muralla Limpa inaugurouse na Delegación da Xunta. A Xunta tamén organizou unha mesa redonda conmemorativa na que se falou da historia presente e futuro da muralla. Alá no ano 997, o caudillo árabe Almanzor quiso tomar a cidade de Lugo. Aquí acudiu cun enorme exército, rompeu un dos panos da muralla. Significou un aumento constante do, eu diría, que da autoestima dos lucenses. Yo tamén quero ligar a existencia de la muralla e o valor de la muralla a lo que se ve desde la muralla. Estamos topando unhas escaleras romanas en torno aos cubos 70-71. É dicir, nas obras de mantemento e de reforma estructural destes cubos se exhumaron. Estamos vendo pois unhas escaleiras romanas que temos que evaluar. O sacrificio dos que levantaron a muralla recoñeceno hoxe todos os estudosos. E os cidadáns, lucenses e visitantes, festexamos a fortuna de contar con este magnífico monumento, que non é barreira, senón símbolo do esforzo e o amor polo propio, e sempre lugar de convivencia.